O Concello de Vilagarcía asegúrate los deberes feitos e todo a punto para facerse con novos fondos europeos para a cidade. Pretenden levar a cabo proxectos por 6,4 millóns de euros a través do Plan de Actuación Integrado. Esta convocatoria ten a peculiaridade de que sí que, así como anterior, tiñamos que poñer o 20% dos fondos. Nesta, os fondos europeos son o 80% e nesta son o 60%. É dicir, nós temos que aportar un 40%, pero sí é certo que te abren a posibilidade tamén de pedir máis fondos, que poderíamos pedir ata 15 millóns de euros. En concreto, son 5 proxectos os que Rabella quere levar adiante, ademais da reforma da Rúa Veiga do Mar en Vilaxoán por uns 900.000 euros e a Rúa Aduana en Carril por outros 800.000, salienta o proxecto de posta a punto do Baixo dos Duráns, onde se van instalar os servizos sociais. O orzamento estimado neste caso é de 900.000 euros. Compramos un baixo nos Duráns para este departamento e agora o que imos facer é a rehabilitación integral deste baixo con estes fondos. Xa sei que temos tamén un anteproxecto. Decir que evidentemente se valora moitísimo, é un punto moi importante que os proxectos sexan proxectos xa maduros ou que por lo menos estén iniciados. Como tamén está maduro, din, o proxecto de ampliación da piscina municipal a piques de saír a licitación. Neste caso calculan un investimento de máis de 3 millóns de euros. O paquete complétase con outro proxecto para o fomento da mobilidade sostible. Trátase da expansión do servizo Bike. Xa se pediu en diversas ocasións, tanto por todos os grupos municipais, cada vez que sae a colación o tema das ciclovías ou ben o tema de Bike, e ao levar o bike ao rural e a súa electrificación en todo o ámbito municipal. E, ademais de ser, evidentemente, unha das patas que pide Europa, que é a mobilidade sostible e ter unha cidade libre de hidrocarburos. A proposta de financiación levarase ao vindeiro pleno o día 17 deste mes e o día seguinte, o 28, presentarase en Europa, que terá 6 meses para responder.